Ben, non sei se nos está vendo, entendo que sí, na conta atrás, nós non nos estamos vendo a nós, un segundinho que vamos vou intentar facer o exercicio de vernos a nós mesmos, pero mentras, bueno, aproveito para introducir o ciclo, que é o ciclo de transfronteirizas, que esencialmente é un ciclo que temos de divulgación no Instituto Galego de Física de Altas Enerxías, no que conversamos con xente que non ten que ver con oso. En principio con ali arte e cultura, verdad que Ricardo é máis ben ensayista, non? Sí. Pero pareceme que tampouco lles tiñamos que vetar o espazo. Despois non é fácil atopar alguén con quen conversar unha hora de algo que teña que ver un pouco con oso e que poida interesar a audiencia que bueno, teña como referencia física, non? As dúas primeiras charlas que foron con Rosa Montero e con Pepe Gordon, pois foron moi acaídas porque Rosa Montero tiña un libro sobre Madame Curie e Pepe Gordon, pois esencialmente escribe sobre ciencia, que é un escritor mexicano. E no caso de Ricardo Gurriarán, o interés que a mí me sustitúe, polo que eu pensei nel, é a primeira vez que eu tamén estou aquí de mantedor das charlas, outras dúas veces foi José Edelstein, foi porque, bueno, el ten traballado un montón sobre a historia da ciencia na Universidade de Santiago. Entón, queríamos enlazar ou facer un pequeno percorrido sobre como foi a historia da ciencia na Universidade de Santiago sin chegar ao mellor á Facultade de Física, que xusto está no xerme do Instituto Galego de Física de Altas Enerxías, pero falando un pouco de que pasou desde finais do século XIX hasta o mellor o ano 68, non? A famosa Revolución do 68, non? En eso, pois, el é un especialista. E un pouco, para empezar motivando, o detonante foi unha comida que fixemos na que estaba el e que había unha foto de Schrödinger, non? E entón, bueno, Schrödinger en Santiago. Entón, ao mellor, podemos empezar por aí. Foi Erwin Schrödinger o primeiro premio Nobel que visitou Santiago. Esa era. Sí, efectivamente, de presencia física, efectivamente que sí. Logo paseou durante a dictadura algún máis, pero Schrödinger foi o primeiro Nobel que tivo presencial na Universidade de Santiago. A súa presencia aquí é debida a unha intervención pergeñada ou xestada por Blas Cabrera, porque ao pouco tempo desenvolvese outra actividade onde participa na Universidade de Verán, que se celebraba en Santander ese ano 1934, e nos días contiguos a vir aquí, e tivo ali cinco ou seis charlas naquele escenario, pero aquí, o de Santiago, dá-me a sensación que é unha cousa bastante sobre a marcha e xa que ves, por que non? O sea, xa que estás aquí en España, hai un artigo bastante interesante que pode atoparse en liña, non? Sobre a presencia de Schrödinger en España. El creo que chegou incluso a falar despois castelán. Sí, e este era o segundo ano consecutivo en que viña, é dicir, viñera o ano anterior tamén, non viñera a Galicia, pero xa estivera sí en distintos puntos de España. E despois este ano, cadroulle un pouco así. Eu non sei se se pode xa compartir a pantalla, pero ven un pouco o caso, non? Deso que diste de que debió de ser un tipo bastante animado. Sí. Porque esta foto que temos que estamos partillando é de cando Erwin Schrödinger, Bernard Heisenberg e Paul Dirac, que son tres grandísimos físicos pais da mecánica cuántica, foron a recibir os premios Nobel do ano 32 e 33, non? Curiosamente, hai unha prerrogativa nos premios Nobel que permite deixar vacante o premio Nobel dun ano e despois no mesmo ano entregar dous premios Nobel distintos. Entón, Heisenberg levou en exclusiva o Nobel do 33, non? E o divertido da foto é ver como Schrödinger vai como unha especie de pololos, non? Xa se ve que o tipo era un tamén cachondo,
perdón por la por lo lenguaje coloquial, ver que tanto Dirac como Heisenberg van acompañados dos seus, das súas nais, non? E Schrödinger vai acompañado da súa muller, non? Que a que todo o mundo sabe que tiña unha relación aberta, acabou tendo tres fillas con tres mulleres distintas e ninguna era, non? Pero si queres pasamos a foto que motivou a charla, opa, debía de ser onde metimos. Despois volvemos a isto, que é esta foto de aquí, non? Onde podes nos explicar onde estaba Schrödinger e un pouco por que sabemos seguro de que Schrödinger estaba en Santiago? Bueno, sí, é dicir, hai unha caixa de gaseosas debaixo do atril que sostén os papéis que pon claramente Santiago e ampliando a foto e mirando que é unha caixa de gaseosas. O congreso foi un congreso descentralizado que se pretendía facer unha sesión, bueno, en Santiago evidentemente, outra en Coruña e as últimas sesións en Vigo e o cerre final aquí en Santiago. É un congreso accidentado, e despois diremos por qué, pero Schrödinger debeu falar en un aula do que era o actual edificio de Xeografía e Historia, universidade naqueles momentos, e debía ser un aula de alguna da Facultade de Ciencias, probablemente, o ten en Cerao, ten ali un armario de material que pode ser, non sei, desde a aula de don Luis Iglesias ou de Química Orgánica ou Inorgánica, porque non se pode aprender. Vale, moito. Entón, para a xente nova que nos estea escutando, quero dicir, Ricardo, é que toda a universidade estaba concentrada no edificio do que hoxe é Xeografía e Historia. Bueno, no ano 34, no 30, Medicina saliu de Fonseca e marchou para a actual sede da facultade e trasladáronse, ali estaba tamén farmacia, e trasladouse algunha das facultades para lá. Medicina? Non con medicina, non, a Fonseca. Para Fonseca. A Fonseca, que estaba farmacia tamén, como decía a canción, debeuse trasladar por cuestións de espazo alguna dependencia de laboratorios da sección de ciencias. Para Mazaret, para a praza da universidade. Para a praza da universidade. Sí. Vale. Bueno, saltei antes moi rápido, e ao mellor explicámoslo demasiado rápido, pero volvemos agora sobre ello, que quen realmente promoveu a chegada de Schrödinger a Santiago foi un físico canario que traballaba na Complutense que se chama Blas Cabrera. É moi famosa esta foto na que Blas Cabrera está como un dos ponentes da conferencia de Solvay. Son moi famosas esas fotos porque están cheas dos grandes referentes da física, Marie Curie, Einstein, e despois en anos subseguintes, pois todos os famosos físicos da física cuántica, etcétera, non? Pois aí está co número 3 Blas Cabrera, só a 2 postos de Einstein e a 4 postos de Madame Curie, que eran dúas persoas que tiñan relación especial. Efectivamente, é dicir, Blas Cabrera Felipe, que era catedrático de física na Universidade Central, que se chamaba Universidade de Madrid aquela, tiña moi boas relacións. Bueno, acabamos de montar en Madrid o que é o Laboratorio de Investigacións Físicas bello, tamén chamado Rockefeller, pola súa mediación, era un home con moitas relacións dentro do ámbito científico, e Blas Cabrera posibilitou, nos anos 20, 10 anos antes, a visita tanto de Einstein como de Marie Curie, que deron sendas charlas na residencia de estudantes en Madrid, e que logo fixeron outro tipo de actividades ligado ao desenvolvemento científico que naqueles momentos e tal. Este é un home que fixo escola e dirixiu
Porque, claro, para falar de, do desenvolvemento científico da, digamos, da España do momento, Blas Cabrera Felipe era un dos puntais máis importantes dentro daquela estela que deixou o institucionismo con todos os seus apéndices. Falei da residencia de estudiantes, pero logo a nivel escolar, o Instituto Escola, a JAE como a xencia científica máis importante naquel momento que posibilitou a saída, a saída ao estranxeiro de casi 3.000 profesores e alumnos ao estranxeiro, xa digo, nun período breve, puxose en marcha en 1907, rematouse por lo que sabemos que pasou no 36, e logo CSIC quixo facer emulación nun primeiro momento. E, bueno, a JAE e o institucionismo son os dous referentes que desde crear o potenciar a creación do Instituto, perdón, do Ministerio de Instrucción Pública, que ata aquel non había un ministerio na España política do tempo dedicado ao ensino e ao desenvolvemento, e, bueno, e moitísimas cousas máis que dará tempo a tratarlos e a... Si a Luna, o AJAE, a sigla que significa Junta de Ampliación de Estudios. Tal. Bueno, entón, é o ano 34, se si non me equivoco. O congreso en Santiago é o ano 34, aquí está Blas Cabrera con Einstein e con Malacurín, que son fotos que se atopan pola rede facilmente. No ano 34, Blas Cabrera vai acudir ao Congreso para a promoción das ciencias. Vamos a ver, hai unha, así como existe a Sociedade Española de Física e Química nun primeiro momento, que se crea en 1900, a primeira década do século XX é fundamental para todo o que estamos falando. Un pouco máis adiante, quixose abrir o abano a outras especialidades diferentes de aplicación, de técnicas, etc., incluso de ciencias jurídicas e tal, que se chamou Asociación para o Progreso das Ciencias, que é o que se fixou en Santiago, un congreso da Asociación para o Progreso das Ciencias. E esta entidade pues facía os congresos cada 3-4 anos aproximadamente, rotaban por todas as cidades de España e nun final por Portugal tamén, incluíse Península Ibérica. Consistía en un encontro, fundamentalmente, o que máis... había incluso o estamento militar na área do que é a matemáticas, a xeometría, etc. e tal, enxeñerías tamén. Logo había ciencias sociais, xa digo, xurídicas, etc. Tivo bastante pegada, sobre todo en algún tipo de asociación científica pequena, nos institutos de bacharelato tamén, e aglutinou e fixo, vamos, trouxe as súas ringleiras, moitísima xente interesadas na ciencia que se estaba facendo por dentro e a divulgación científica. Eu penso que o máis importante que esta asociación creou foi a divulgación científica, home, ás veces por impacto de xente que viña, como é o caso de Rueda. Bueno, perdón audiencia esta pequena catástrofe, pero penso que agora xa estamos de volta. Estábamos no exilio. Estábamos no exilio, non? Estábamos con que Blas Cabrera, cando houve a Guerra Civil, el colleu nun Santander e foise para París e acabou pois sendo desposuído da súa cátedra e dos seus títulos, non? Bueno, eu poñía este porque realmente é chamativo que só foi rehabilitado o 21 de decembro de 2018, non? Non sei se máis que deternos nesto, porque despois haberá tempo de falar desto, era un pouco así, a pequena homenaxe a Blas Cabrera, que foi non... foi proposto dúas veces para o Nobel, que era a persoa que estaba realmente metendo a España na física mundial e tal, e un pouco que un pouco o epítome, non, de to que pasou un pouco, cando pasou o que pasou, non? E entón, eu creo que agora vamos a pasar a unha etapa que é como era entón a Universidade de Santiago e a Facultade de Ciencias na época en que Schrödinger veu a visitar a facultade, non? E un pouco o contexto, non?
non so se mi puoi sentire spiegare. Hai qui una foto di una persona. Sì, questo è il professor americanista Altamira Crever, che stava nella giunta direttiva dell'Associazione per il Progresso delle Scienze e aprì la sessione inaugurale del proprio congresso no Paraninfo dell'Università di Santiago, no edificio centrale dell'Università, dove stavano Derecho, Ciencias, etc. Pues sí, aquí está la inauguración del congreso, sí, que veo es Reading, ¿no? Efectivamente, efectivamente. En esta foto sí. Aparece esa misma persona con un manchete. Sí, sí, sí. No sé si quieres comentar. Sí, bueno, yo ahí localizo a las tres personas de la marcha izquierda, que une la Facultad de Letras, que es una facultad que se puso en marcha, Facultad de Letras, o mismo día que a facultad de a sección de química da Facultad de Ciencias, que ata aquel momento pues había nada máis dereito, farmacia e medicina, as tres carreiras de Santiago, as tres carreiras de Santiago. E entón eso que ano foi, cando foi que por fin os alumnos puideron cursar química en Santiago? En decembro de 1922. En decembro de 1922. Sí. E letras tamén. As letras, incorporacións. Esas cinco que había nese momento non mudaron hasta a chegada de matemáticas, xa nos anos 60, a consolidación, uh-huh. No reitorado de Echeverri, amplíase a biología e económicas, que son no curso 67-68. O sea, que tiñamos unha universidade con tres carreiras e despois pasamos a unha de cinco. E logo unha de sete. E logo, bueno, logo a propia Facultad de Ciencias, xa no propio edificio onde está actualmente Químicas, chegou a ver as tres seccións, Bioloxía, Matemáticas e Química, sí. Vale, unha das cousas que se pode ver aquí é que non hai ninguna muller. Ninguna muller. Pero que precisamente a mellor achegaba ese novo título que foi Química, a mellor o modifico. Bueno, antes hai esta foto anterior que posiblemente no Congreso a min chamou a atención, esta non é de Ricardo Cuxenaeu, na que supostamente Faustino Santalice, sinda que tuvemos as nosas dúbidas ao miralo, bueno, Ricardo tivo as súas dúbidas ao miralo, está tocando a gaita no Congreso. E ainda nos queda unha cousa por discutir do Congreso. Sí. Que é que pasou e por que o Congreso sí. Non se pechou e non se acabou? Sí. Esta foto, estas fotos, que son dúas fotos, corresponden, sí, corresponden ao Pazo de Oca, onde hubo un acto e un lunch ali aos congresistas dado a madeira que había. E a concorrencia, cantos serían? Eu calculo que en Santiago habería ao redor de 300, 400 persoas. Pero non a mellor todas foron a outra. No, de Schrödinger non temos ninguna constancia de que tú... Pero a mellor 100 ou 150 pues foron probable, a típica probable, excursión dun congreso que vai a Pazo de Oca. Sí, sí. Puxéronse todas no mesmo sitio. Sí. Os pesicos pontóns da madeira do Pazo de Oca non estaban en paragelo. Sí, sí. E que pasou? Pois morreu unha mestra de Vitoria, creo que era unha mestra de Vitoria, e logo un coñecido ministro de Educación nos anos 60, Lora Tamayo, quedou coxo por ese accidente para toda a súa vida. Estuvo casi un ano hospitalizado aquí en Santiago. Do 30 de eso, do 34, 35. Lora Tamayo é tamén coñecido porque un fillo del foi presidente do CSIC. Efectivamente, sí. Bueno, entón, o que pasou é que entón cancelouse o Congreso. Sí, cancelouse despois do accidente, pecho que quedaban as sesións de Vigo, o pecho e tal, e suspendeu-se o Congreso. O sea que realmente o Congreso acabou tráxicamente ca morte dunha persoa e, bueno, un accidente que afectou a uns cantos. Parece que Schrödinger non estaba ali. Non. Ben, entón, volvendo un pouco con todo este lío de trasteo, ao final perdímonos un pouco, pero penso que agora xa estamos reencaminhando.
estábamos falando da Facultade de Ciencias nos sí. anos 30, porque sí. foi cando se sí. celebrou sí. O, sí. o Congreso, sí. e falábamos un pouco da presencia feminina, que sí. aquí é máis ben a nivel de consortes, pero hai algúns profesores que sí que xogaron un papel niso, non? Sí, un papel moi, moi relevante. Fundamentalmente Parga Pondal, e o que vemos aí, o profesor Calvet, que isto é no Palacio da Madalena, en Santander, nunha sesión preparatoria previa ao Congreso que se iba a celebrar o ano seguinte, a parte do Solvay, que é o Solvay que dixen aquí, fíxose tamén o Congreso Mundial de Química Pura e Aplicada. Aí temos, podemos ver a Willstatter, que foi premio Nobel, e podemos ver a von Euler, que tamén foi premio Nobel, os dous en química, efectivamente. Xa por curiosidade, falouse antes da rehabilitación dos 8 catedráticos. Aí está, por exemplo, Del Campo, que estaba naquela foto, e creo que incluso había outro dos catedráticos ali, Moles, Enrique Moles, que está aí encima xusto está Enrique Moles. Eses dous catedráticos foron rehabilitados no ano 2019, o 19, sí, vale. Efectivamente. Bueno, entón aí precisamente aí a esa reunión, e quedaron logo a Universidade de Verán, a primeira Universidade de Verán feita no 33, dous alumnos e dúas alumnas da Universidade, da sección de Química da Universidade. É dicir, que había paridade no sí, ano sí. 33. Sí, o sea, sí. Nese momento, no curso 33-34, xa había 4 profesoras axudantes de clase en prácticas na Facultade de Química. Creo que temos algunha foto. Sí, por exemplo, esta. Aí temos a 3 mulleres con 4 homes e o catedrático Martín Sauras detrás de todo con número 6. É dicir, eso era a dinámica de que nun proceso de autoformación todos eran formados na propia sección. Uh-huh. Os profesores Calvet e Isidro tal tiñan unha auténtica obsesión por largar a xente ao estranxeiro a ampliar estudos. Tanto homes como mulleres? Tanto homes como mulleres. A primeira bolseira da facultade, do ano 23, que se chamábase Eugenia Pereira, marchou a Bordeos a ampliar estudos en vinificación, sendo alumna recén de prácticamente chegada á facultade, procesos de vinificación en Bordeos, o seu pai tiña bodega no Ribeiro. Ah, pues, o sea, que había esa conexión europea e de aplicación, o que sea, estaba a facer na propia facultade. Creo que as seguintes fotos tamén son así como deste grupo, había sí. como ese grupo nuclear da sección de químicas que sí. Sí. eran homes e mulleres, uh-huh. Fernando Calvet... Era un catedrático catalán de química orgánica, un home progresista, un home que foi... Pola expulsión súa da universidade, chegou a ser director científico da recén nacida Celtia, que non teño que explicar que industria é, non volveu a docencia ata o ano 44-45, xa que se falou de represión. Tivo que reintegrarse en Salamanca, porque a súa cátedra estaba ocupada, pois, un profesor tamén de corte liberal e progresista, como era Ignacio Rivas, que foi profesor de química orgánica aquí durante moito tempo. Pois estes innovadores, se lhe podemos dar... Claro, é que temos que ver tamén como era un escenario no que había 10 anos, prácticamente. Casi no curso 2021 leo Novo a Santos o discurso de comezo de curso. Uh-huh. Sobre la vida interior. Bien. O día seguinte sacou un decreto o cumio do poder eclesial santiagués, excomulgando, dicindo a todos aqueles que chegaran as mans aquel exemplar excomulgando a Novo Santos e que todos os exemplares fosen entregados na diócese para ser queimados nunha fogueira. Estamos nesa situación, estamos nun Santiago onde a finais do 19 ainda non entraba o positivismo, porque
atentaba contra revelaciones divinas. Pouco tempo anterior, este Antonio Casares, que fixou moitas cousas en ámbitos diferentes, o seu voto de cualidade, pois meteu no cárcere a dous profesores catedráticos da Universidade de Santiago por ir contra o decreto Robledo, que non se podía tocar nin a rainha, nin a Deus, e tal, e que non se podía ir contra a revelación divina. E explicaban e defendían o darwinismo naquela altura de 1875. O sea, que o darwinismo era como... Sí, sí, era o difícil de explicar aquí en Santiago. Entón, claro, estamos nese escenario. Chega unha facultade no 92 con catedráticos novos que veñen de fora e tal, con un, digamos, con un perfil de innovación, pois que non hai endogamia familiar nos procesos de cátedra, que non hai escolástica no fondo da cuestión filosófica que pode amparar e a epistemoloxía que hacía en aquel momento, etcétera, etcétera. Estamos nese. O sea, o xerme dunha universidade moderna. Efectivamente. Por lo menos nesas novas titulacións. Sí, sí, sí. Sí. Iran, ¿no? Chega a modernidade. Chega a modernidade. E chega a modernidade, pois, con isto, mirando a Europa, con unha transversalidade de funcionamento entre as institucións que había hasta aquel momento para facer, digamos, o que a formación permanente do profesorado, mirando a Europa, asinando traballos de investigación alumnos e profesores ao mesmo nivel, tendo un índice de publicacións extraordinario. Porque eso saltámonos un pouco, non? Porque falamos de Schrödinger como o primeiro Nobel que casualmente pasou por aquí, pero falaches puntualmente do Nobel de Química... Falei de von Euler e de Willstatter. Willstatter, parece que Willstatter sí que coautoró... Foi Weiland, foi un químico orgánico de Baviera, de Múnich. Calvet, estuvo primeiro en Oxford, onde se doctorou, como ben se voto, de aí saltou a Alemania e estuvo estudando, bueno, ampliando conhecimentos en síntesis orgánicas e mandou a algún alumno de Santiago que fixo a tesis con Weiland, un coruñés en Múnich. E Weiland foi premio Nobel. E Weiland foi no 27 premio Nobel. Entón, isto posiblemente, a pesar de que eu son físico, moi orgulloso de ser físico, é máis relevante, é dicir, houve académicos de Santiago que facían publicacións con un químico que era premio Nobel no ano 31-32, curso 31-32. Que é algo así como a primeiro solapamento académico con un Nobel en hora de que viñera un congreso. Sí, sí, efectivamente. Son elementos que, sí, rechamantes, non? Inda nunca chegamos a saber se Weiland chegou, veu ou non veu físicamente a Santiago. Pensamos que non, en principio. Non temos datos que poda... Pero sí que había amizade, esa relación. Sí, había unha forte relación. Non recordo moi ben que outras fotos temos. Aquí temos outra desas fotos nas que aparecen bastantes mulleres que eran entón axudantes de cátedra de Calvet. Axudantes de Zubimendi e de Martín Sauras, dos tres, e de Isidro Pargacondal. Todos tiveron alguna muller. E, de feito, a primeira publicación dunha muller aparece no ano 30, con Isidro Pargacondal. Dolores Lorenzo, no ano 30, asina unha facultade de ciencias. E Pargacondal foi o primeiro científico galego que fixo un traballo escrito en galego. No ano 27. No ano 27. Bueno, xa, todo elementos que están marcando unha evolución que diase que... Ademais, comentaras nas charlas preparatorias que tivemos que o feito de que houbera axudantes mulleres non era común no resto de España. Non. E máis, eu fixen unha prospectiva e o número de publicacións que veñen en Anales, por exemplo, na revista
la Sociedad Española de Física y Química, o número de rapazas que asinaban trabajos e que saían na revista Anales, Collexo de Santiago, e era máis grande o número de artigos publicados en toda a súa evolución ata 1934 que o resto de mulleres de todos os distritos xuntos. O sea, publicaban máis mulleres en Santiago que toda España. Efectivamente, efectivamente. Que é un elemento importantísimo. Da mesma forma que casi había un 50% no curso, no ano 30, había tantas mulleres como homens na facultade. Okay. E iso, cuidado, Pois eu xa tamén teño moi a gala persoal que unha das primeiras que estudiou química foi miña aboa. A tua, bueno. E logo, hai outra cousa interesante ligada a tua familia, xa que falas da tua aboa. Teu avó Enrique, Río Suárez, foi un dos primeiros bolseiros investigadores da Facultade de Santiago, porque a modernidade chega a extremos de que configuraron o perfil deste tipo de investigador con soldo. Sí, algo que ainda hoxe é difícil de ver, é dicir, que un investigador que non ten moito labor docente, ou mínimo, pero que ten salario para facer investigación no sistema académico, non? Sí. Que é algo que, bueno, por suposto, despois, posteriormente, case desapareceu, e agora reemerxe, pero ainda así costa un pouco... Sí. Imos ir avanzando, porque senón... Ben, iba a dicir que Calvet, no Laboratorio de Química Orgánica, claro, é que aquí tamén xúntanse tres elementos que son fundamentais para poder desenvolverse como se desenvolveu esta facultade. Que é, primeiro, este profesor mozo que chega nos concursos de traslados para completar as cátedras vacantes. Dous, o tempo da República, que hai un orzamento especial para o ensino pegado ao laboratorio con uns orzamentos para Falaches do Ministerio de Instrucción Pública. Sí. Podes decir quen era o ministro? Era Marcelino Domingo... Bueno, no tempo republicano, sí. Domingo Barnés, Marcelino Domingo. Naquel momento, quen era? En 1901, mira, o disco duro non funciona como funcionaba, pero o ministro de Instrucción Pública de Bellas Artes. Iba a dicir que no propio laboratorio de química orgánica facían microanálisis para industrias españolas e portuguesas que daban unos cartos importantes que os utilizaban para que fosen ao estranxeiro. Chegou un momento, no ano 33, que é pouco antes do Congreso de Ratzinger, estaba o 50% da sección de química da Facultade de Ciencias fora das fronteiras españolas ampliando estudos. Que eso é que non se dá en ningún centro. Claro. Creo que esta foto é un pouco a continuación da anterior, sí. Casi imos avanzada. Sí, sí. Esta tamén, son facían excursións. Isto era bastante común, non? Sí. Eu non coñezo tanto a historia de Santiago, máis que de oídas e tal, pero sí que lín a mellor alguna das biografías dos físicos europeos, como de Schrödinger, por exemplo, era super común no mundo académico ir de paseo cos estudiantes. Sí, sí, como ti tiñas un nome para iso? Non hai un nome específico de cando van... Dos paseos... Sí, dos paseos académicos. Académicos, sí, paseos académicos. Pode ser. A toma do té era moi, moi típico tamén o tomar o té alumnos, profesores e, digamos, staff interclasista de... Para discutir, facía moita vida en común. Sí, ¿no? Sí, sí. E iso vese, pois, en algunas das fotos... Iso debe ser o obelisco. Entón, estaba na Coruña... Sí, e foron visitar industrias de lá. A número 3, Carmen Zapata, Carmen Zapata era unha das axudantes, non? Sí, era unha axudante. Pues, bueno, aquí tamén desvelo un pouco a anécdota familiar que foi a que presentou os meus avós na súa casa. Sí. Foron a estudiar ali, supostamente, entón... Tiña un irmán, Clemente Zapata, que morreu antes xusto da Guerra Civil. Está en alguna das fotos anteriores. Sí, estaba en alguna das fotos, sí. Pois ese home estivo con xente moi, moi relevante en Suiza, con Scherrer, con Efraín, e incluso ampliou no campo da física, porque fixo
aplicación de los rayos X. Uh-huh. Ah, sí, perfecto. Creo que tenemos una foto. Vamos a pasar esta un poco rápida porque era también más o menos la misma línea, ¿no? Sí. Y esta también. Hay un departamento de radioterapia donde hay aquí, pues, supongo que un aparato de rayos X, que a lo mejor era de estos dos que usaban. A mí me llamó la atención porque nos trabajamos con radiaciones ionizantes, ver que en esos años, en los años 30, pues ya había aparatos. Eso es anterior, eso es do año 9-10 aproximadamente. Da primera década del século, es decir, penso que los rayos X son de 1890 y finales de 19, y el sanatorio Poza, el sanatorio aquí de Varela, Radio de Baltar. O sea que somos 15 años después de descubrir rayos X, aquí en Santiago había un aparato de rayos X. No, chega, creo que era una decena de años. Dez años 12, sí, por ahí sí. Bueno, íbamos avanzando y perdimos un poco de tiempo. Esto era también vida social, ¿no? De aquella gente. Íbamos a intentar llegar, perdón, los que están viendo, bueno, aquí ya se ve, ¿no? Porque esta familia, ¿me querías comentar un poco? Sí, es una familia muy curiosa. Es una familia, los hermanos Vázquez Garriga, que todos pasaron por la Facultad de Ciencias. Os dos mayores con vidas, digamos, de exilio, vamos, víctimas de bombardeos, os dos y más. Una de ellas es anai de un profesor de la Facultad de Matemáticas, de Villar del Río. Ah. Una de ellas, del Río Vázquez, son Vázquez de Garriga, la señora que está abaixo a la derecha. Una familia, ya digo, de cuatro, na tua familia también hay muchísima matriculación en la Facultad de Ciencias, ¿no? Bueno, mi abuela eran tres hermanas, las tres estudiaron. Bueno, es que son cuatro y las tres a tua, claro. Entonces, bueno, entiendo que la idea de poner esta foto era ver que en una familia estudiaban tantos hombres como las mujeres. Sí, claro. No era común. No, es un signo inequívoco de modernidad. Y de esto que estoy hablando, de la matrícula, que las mujeres predominan. También es verdad que es un momento donde, aparte de la aplicación en la industria, empezaron a surgir a creación de institutos. Aquí, en aquel momento, a finales de la dictadura de Primo Rivera, primeros años de la República, pues fíjate, a Estrada, Noia, Ribadeo, Vilalba, Entonces era, claro, pensando en vamos, profesores o profesores. Es una hipótesis, miña. Pero yo creo que había una relación causa-efecto do estudio. Bien, vamos a ir pasando. Ahora damos un salto no teatro. Claro. Porque pasó o que pasó. Voy a mirar un momentinho aquí en el ordenador, porque no sé si tenemos una pequeña mensaje. Penso que no. Era por si acaso en algún momento nos avisan de que tenemos alguna pregunta, no sé, ¿no? Bueno, llega el año 36, Galicia, dos primeros sitios en caer en la Guerra Civil, y a lo mejor poderlo hacer resumidamente, porque aquí pegamos un salto, aparecen hay personajes que a lo mejor son conocidos o reconocibles. Sí. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Rápidamente. Una limpieza. Facultad de Ciencias, quizás. Primero, porque había un gran número de profesores que tenían intervención sociopolítica en aquel momento. Martín Saugas era socialista, Parga Pondal era galeguista y Calvet catalanista. Es decir, que había un tal. Había un cierto compromiso de gente implicada, gente con mucha ilusión, gente que se veía con algunos con los primeros trabajos donde estaban desenvolviendo un labor muy importante. O SEGA también, de algún xeito, fue un elemento de... saltamos, el seminario de estudios galegos, claro, ¿no? Que tuvo también un funcionamiento muy, muy pegado, muy achegado a la universidad en las sus actividades y no que es
a primeira tentativa de galeguización que antes falaba, que se daba, se deron unhas condicións para crear esa sección e unhas condicións de un escenario coa Segunda República do Trabal, e logo está a xestión de Calas, que me atingou pouco tempo como reitor, que só durou 4 anos por un accidente. Claro, falamos xa, podemos rebobinar un pouco, porque sí, se saltamos, isto é por unha foto da ditadura, sí, e saltámonos un par de cousas que poden ser importantes. Un que era o Seminario de Estudos Galegos, quen era Cadarso, para que sí, non o saiba, sí, porque a mellor hai xente que xa sabe quen é Cadarso polo nome do Colexio Mayor, non? De Cadarso, claro. E un pouco contanos tamén como acabou tráxicamente, sí, non? Sí, bueno, vamos a ver, Cadarso foi un anatomista de reconhecido prestixio internacionalmente, e foi un home progresista, moi nas ideas da Institución Libre de Enseñanza, do institucionismo, e moi en sintonía ca JAE, ligado aos anatomistas máis importantes da época, Testut, Plantagenet, Rouvier, os franceses, e tendeu pontes con Portugal, un dos puntos importantes de Cadarso. Creou o Instituto de Estudos Portugueses, na súa xestión. Da mesma forma que creou o Instituto de Estudos Regionais, onde pois, había incluso laboratorios ligados ao desenvolvemento do sector primario en Galicia, como pode ser o que era o Laboratorio de Pragas do Campo, con un consultorio que se facía a través de radio, levado por Luis Iglesias, que foi presidente. Consultorio pola radio. Sí. Sí, bueno, Cadarso foi reitor. Reitor. Sí, foi reitor. Foi nos anos... Pois mira, do 29 ao 33. Do 29 ao 33. Morreu en accidente, sendo diputado en Madrid, pola Orga, iba a unha sesión e dar unha charla en Madrid e tive un accidente aí nas Portillas e morreu, un accidente morreu. Este home foi a cabeza visible do campus universitario, o estilo tal. Eu concordo, nada máis leo unha intervención de Negrín nos orzamentos do ano 32, que os que nos escoiten novos saben que foi presidente da República. Presidente de... Foi tamén presidente da República. Non, presidente da República non. Foi xefe de goberno. Eso, xefe de goberno. O presidente era ao mesmo tempo Azaña. Exactamente. Sí, xefe de goberno, non? E entón, estando no Congreso de Diputados, como diputado da Orga, nunha intervención de discusión dos orzamentos, contestoulle Negrín, la Universidade de Santiago, precisamente, e isto me complazco en dicirlo, ya que o señor Rodríguez Cadarso ha traído aquí algunos hechos, pero como rector de esa universidade non le ha permitido seguramente hacer los comentarios elogiosos que merecen. Es positivamente una de las pequeñas, por su volumen, universidades españolas que muestran una espontaneidad, una originalidad y un afán mayor por la enseñanza superior. Bastaría solamente citar esa serie de instituciones que han sido creadas allí al calor del apoyo regional o local, muchas veces del esfuerzo individual, la serie de proyectos que algunas veces son realidad, como la ciudad universitaria, una serie de centros de estudio regionales que no solo se refieren al folclore, a la filología gallega, a las relaciones con los países portugueses, sino también a estudios de carácter científico y de aplicación técnica. Isto extraído do diario de sesións do ano 32. Entón, o Campus Sur desenvolveu no Cadarso. Sí, empezouse a construir, cando xa chegou un momento de ter un peto suficiente, despois de... Foi un home que abriu a Universidade e a Sociedade Galega, claramente, e a emigración, que boa parte dos cartos que houve, viñeron de emigración. Foi quen abandeirou, antes de ser reitor, a Comisión pro Campus, e quen despois empezou a executar a obra. No curso 36 inauguraron o que é o actual Rodríguez Cadarso. Bueno, os tres colexos, sí, pero o máis central, ao da dereita. O da dereita, o Cadarso. No 41 volveron a reinaugurar o nome de Generalísimo Franco e despois, xa despois da transición, volveron a retomar o nome inicial. Era un home, xa digo, que se levaba moi ben, bueno, un home profundamente democrático, un home, digamos,
que abrió Universidad de la Sociedad Galega, reitero, y que la participación en la gestión de universidades contó con todo este colectivo de profesores nuevos, con seminario de estudios galegos, que tomaron un proceso de galeguización muy interesante, COAFUE, Vamos a hacer un pequeño sumario. Seminario de estudios galegos era, al final, digamos que la palabra en la que no nos gusta mucho, que yo lo define, era como un club. Sí, un club académico de gente que privadamente se juntaba, pero que intentaba tener influencia en la universidad o en todos los entornos académicos que podía, ¿no? Sí. Un de ellos era, se ha salido su nombre varias veces, Parga Pondal, a FUE, a Federación Universitaria Española, que era un sindicato de estudiantes o una asociación de estudiantes, ¿no? Que entonces había como un solapamiento, era un poco una mezcla, ¿no? Que eran muy activos, hubo ciertos años, no, debe de ser Bienio Negro de la República o algo así, que se montó una gran protesta estudiantil en toda España y tuvo ese hueco también aquí en Santiago, ¿no? Recuerdo una charla de que hablamos de la de Fraguas, Antonio Fraguas, al que yo he dedicado unas letras galegas para 2 años, donde contaba que no para mí fue mientras daban la lección inaugural del curso 32, creo que llegáramos. 33-34. Montaron con. Falaba un profesor que era bastante conservador, montaron un famoso zipizape, en palabras de él, que no dejaban morir, ¿no? Entonces, creo que fue Cadarso que. Sí. Dixo, continúe. Continúe. E agarrou o discurso e continúe. Moralejo. Moralejo, está. Podes nos falar un pouco de Parga Pondal e do Seminario de Estudos Galegos breve, pero senón isto vais alargar moito, que ainda nos queda. Vamos a ver, moi brevemente. O Seminario de Estudos Galegos era unha entidade que promovía o interese por Galicia, un primeiro momento, e que, bueno, como eu creo que é moi acaída a palabra de club nun primeiro momento, a semellanza pues, de outros organismos deste nivel que podía haber en o País Vasco, en Cataluña, etc. ¿No? Saiu unha cousa, saiu da universidade, da Facultade de Letras, pero, bueno, foron agregándose xente e tal, e Isidro Parga Pondal foi un principal activo de introducir mulleres e homes para achegados aos institutos de estudos galegos. E montaron, bueno, tiñan un funcionamento, había diferentes tipos de asociados, había que ler un discurso de entrada. Ah, o sea, tiñan un elemento formal, así, claro, académico. Decir, nun primeiro momento foi como foi, despois, claro, es decir, estaba un catedrático sempre o presidía, es decir, había unha transferencia e sí, un formalismo, sí, ¿no? Sí, bueno. Bueno, fixeron cousas interesantes, funcionaron moi en sintonía ca Junta para a Ampliación de Estudios, é dicir, a misión biolóxica que veo aquí para Santiago e tal, ten que ver tamén unha figura moi relevante, Xande Forcados ou Juan López Suárez, que, de algún xeito, manexaba os fíos da JAE en Galicia, montaron instancias interesantes, é moi coñecida a excursión de interese na que iba, entre outras, un físico fillo de un director do Instituto de Pontevedra, Luis Crespí, que traballaba no laboratorio de investigación física, que en outro momento falaremos de físicos galegos, tamén que pode ser da para outra charla. Que... digo que os hai moi interesantes. E entón, fixeron un viaxe de estudo a Serras Galegas e tal, e iso foi promovido polos Seminarios de Estudos Galegos e pola JAE, unha comisión de estudos que tiene aquí. Isidro Parga. Era un edafólogo. Xeoquímico. Xeoquímico, sí, vale. É un rapaz que, bueno, de unha familia coñecida, está relacionado con Pondal, e estudiou ciencias en Madrid. Enseguida, bebeu da fonte do institucionismo e das súas institucións que tiña por Madrid, estuvo 4 anos estudiando en ciencias, porque ciencias químicas, que aquí non se podía estudar, con 22 anos chega a Santiago como profesor auxiliar. Profesor auxiliar chegou a dar hasta 4 asignaturas diferentes.
È un tio molto interessato per le cose, è un tio che arriva qui, entra nel seminario di studio galego nel 96, la mano di Luis Iglesias, empieza a parlare di algas nel suo discorso, parla di geochimica e foi o massimo especialista, io credo che foi, a miglior posso pecare di esagerato, però credo che era il scientifico galego con più proiezione che aveva in quel momento. E anche quando arrivò il golpe. E quando arrivò il golpe, fu espulsato dalla docenza. E grazie a Franco, non tivemos un docente straordinario come pudo essere, però tivemos un empresario e un creatore di... Perché lì il laboratorio Parga passò anche a dove passò. Onde passò? Sì. Al suo lasse natal, onde montò un laboratorio geologico, onde arrivò a aver gente dei 5 continenti a ricevere le lezioni di Parga. Vale. Bueno, ma è sintetico impossibile. Temos che avanzare perché, bueno, se sono a 8:10, è certo che perdimos ahí unos minutinhos de a lo mejor tenemos una pequeña marcha e ainda nos queda, a lo mejor vamos a hacer breve, porque la verdad es que creo que no merece mucha atención, pero también creo que hay que hablar de que en qué se convirtió durante unos años la Universidad de Santiago, ¿no? Y entonces, en esta foto aparece, el único personaje que yo reconocí de entrada fue a Torcuato Fernández Miranda, que fue presidente de las Cortes franquistas en algún momento. Pero ti sí que conoces un poco los demás. Sí, bueno, yo conozco ahí, está en una foto de los años 60, o reitor Echeverría, el que está de pie. Exacto. Exactamente, ya dije eso que tenía hablado. O do medio, Enrique Otero Ainge, catedrático de farmacia, y que fue alcalde de Santiago, precisamente en el periodo donde desaparecieron las estatuas. Claro. Cambiaron de lugar. Posiblemente a visita da familia Franco a Santiago, que que propiciou despois o espolio das estatuas, era que ver con isto que vamos ver aquí agora, sí, que é o nomeamento de Francisco Franco como doctor honoris causa pola Facultade de Ciencias da Universidade de Santiago. Bueno, non sei se isto foi revocado en algún momento... Eu creo que sí, Xa foi revocado, afortunadamente. Sí, en o período de Senembarro, eu creo que iso se fixo, como se fixo tamén aos represaliados, se fixo unha homenaxe e aos familiares dos represaliados. Porque Franco non tiña nada que ver con a ciencia. O sea, ele tiña formación. Por que foi por ciencias? Pois, unha ocurrencia como as miles de ocurrencias que tiñan... Eu non sei, unha cousa que alguna vez comentei contigo é que Luis Iglesias, que foi o último reitor antes da Guerra Civil, estivo 2 meses, e así como calquer cargo institucional relacionado con a universidade tivo unha depuración, incluso unha, o que era, digamos, a sanción máis pequena que había, que era a inhabilitación para desempeñar cargos de confianza e directivos, desde homens aliadófilos, por favor, xermanófilos, como podía ser algún decano que pasou por alguna facultad de Santiago, que sufriron esta sanción, e este home, sendo reitor, sendo presidente de estudos galegos, non tivo nada. Parece ser que, vamos, o nacionalcatolicismo, de algún xeito, podía dar carnés ou salvocondutos para librarse de alguna cousa, pero dificilmente. Non sei se foi o ano da súa xubilación que quixo pagar un favor e dixo, bueno, se queredes facelo aquí na de Ciencias, porque era decano daquela. Era decano, sí. Foi reitor, despois decano de Ciencias. Sí, foi reitor antes da Guerra Civil. Pero, digamos que ese nomeamento é do máis incongruente que pode haber, porque se ven unhas ciencias subidas. Aquí vemos a Franco, no Paraní, non, en Fonseca, no Palacio de Fonseca, creo que temos outra. Aquí está Franco con gafas e o Cardenal Quiroga Palacios. Efectivamente. Bueno, e aquí está dando... Lendo discurso. Un discurso. Sabe Dios de que o leu, non? En algún momento, pero que puxámola porque aquí se ve claramente que o Pazo de Fonseca explicabas ti nunha especie de artesonado na que non... Si, un artiño que desaparecería.
que desapareceu. Vale. E estas, temos aquí un par de fotos máis, eu creo. Isto é de cando xa a Facultade de Ciencias... No, isto é unha foto do... Explicarasme aquí, do Museo Luís Iglesias, de quen acabamos de falar. Que, bueno, actualmente, daquela era profesor Luís Iglesias. Claro. No, na Facultade de Xeografía e Historia. Este museo despois pasou a que foi Facultade de Química, que é Facultade de Química hoxe, nos baixos. Sí. E hoxe está no parque de Vista Alegre. Nun edificio no propio para o museo. Que é un bon museo. É un museo bastante interesante, do mellor que se pode facer de visita científica en Santiago. Penso que temos esta outra foto, que como era a Facultade de Xeografía e Historia, a sede central da Universidade, sí. En que ano sería isto? Esa foto pode ser dos anos 20, perfectamente. Claro, chamounos a atención polo diferente que era a praza da Universidade naquel momento. Agora hai dous tramos de escaleiras, como que o chan estaba moito máis elevado do que está agora, entón eso pode chamar un pouco a atención. E penso que esta é a última das fotos que temos. Neste tránsito, entón, que fixemos, que tiña como o bloque da universidade antes da guerra, despois da guerra, todas as purgas que houbo, non, e tal, ao mellor nos queda, ao mellor podemos dedicar un par de minutos rápido a que pasou no 68. Que neso eres un especialista, que tes un libro enteiro, non? Entón, ao mellor nos podes comentar que pasou e ademais podemos mencionar, porque eu creo que merece, a un físico que é Félix Sarmiento, que foi profesor da casa nosa e que foi un dos líderes da revolta do 68 en Santiago. E dos líderes que se parado, porque tamén Félix Sarmiento, bueno, foi dos expulsados da universidade. Entón, hai a Guerra Civil, expulsas un montón de xente, temos todos estes anos supoño que foron moi escuros. Bueno, expulsase, hai que decir a gradiente diferente. Falei da pena máis pequena, da sanción máis pequena que era a inhabilitación, pero moita xente que mataron. Incluso rectores. Aquí, bueno, non de Santiago. Non de Santiago, pero mataron rectores durante a guerra e despois da guerra. O rector de Valencia, o rector de Oviedo, hubo rector, e no exilio, no. Claro, no, sí. En México hai 5 reitores de Madrid enterrados. Falamos de Blas Cabrera, que despois sí que foi capaz de volver a España, Blas Cabrera. No, morreu en México. Morreu en México. Bueno, entón, houve esos anos que foron realmente deberon ser complicados. Ainda falábamos outro día co profesor Pajares de que en España reintroduciuse a física cuántica. O sea, vimos a Schrödinger falar de física cuántica no ano 34 en Santiago, e nos planes de estudio de física non se facía, non se traballaba a física cuántica nin relatividade, considerábanse ciencias xudeo-masónicas hasta mediados dos anos 60, cando Galindo e Pascual viñeron e realmente introduciron. Só había unha pequena excepción que a mellor nos podes comentar, porque atinxe a un físico galego que nos falou Carlos Pajares, a mellor nos podes comentar. Bueno, aí había... Por eso te dicen que merecía pena. Falei antes de Luis Crespí, que era un home interesante dentro do Laboratorio de Investigación Física de Cabrera. Había dos que... un deles, Velayo, Salvador Velayo Hermida, que era fillo do director do Instituto de Lugo, foi un físico moi, moi interesante. Expulsado da universidade, retornou despois. Pero él sí que despois, cando retornou, foi dos que facía, dos que daba física cuántica en Madrid. Estamos falando que a física cuántica inventouse nos anos 20, a relatividade entre, bueno, a primeira versión, a relatividade especial de 1905, a xeral de 1915, e que, por suposto, bueno, mentres que polo mundo era xa o tema principal para todos, non? Quero falar, por exemplo, do que pasou na Segunda Guerra Mundial, na bomba atómica e todo eso, pero a física, incluso a física de partículas, a teoría cuántica de campos, que xa son evolucións moito máis tal, aquí, en España, ni se falaba disso. O sea, falábase de electricidade e magnetismo clásico e de
de mecánica do século XVIII, XIX, XVII, en fin. Pero, bueno, outro día, casualmente, falando con Pajares, no teu departamento, pois sí, falou de Salvador Venados, este que empezou a introducir de novo elementos modernos que non eran tan modernos. E era un físico de Lugo. Sí. E falou tamén de Ancochea, que era tamén de aquí, da Provincia de Ourense, de Trives, que tamén lle dera clase, e dicir, pois, eu decía allí que profesores, porque había xente que tal, e citou aos que eu coñecía estes, que bueno, que desenvolveron un papel interesante, e era xente tamén, pois, eso. Entón, hai toda esa época, e de repente, claro, a modernidade abre ese espazo de novo, que o 68 un pouco, ese resurdimento, ese resurdir, tal. Súper breve, si pode ser. Bueno, foi un momento de moi significado en canto a emancipar a xuventude tal. Aquí había unha dictadura, fora estaba vendo cousas en todos os lados, e, bueno, aquí, pois... Porque no 68 nace en París, realmente. Bueno, nace en París, non tanto nace aquí en París. Aquí decimos que nace en Santiago, que son os precursores. É que as revoltas de Santiago desenvolveronse antes. Antes de París. Aquí entrouse en clase mediante referendo dos estudantes o 5 de maio. E a semana seguinte empezou París. O 68. Bueno, o 68 empezou, o Cristo, é dicir, isto ven se xestando de atrás, non se pode dicir, el maio francés, bueno, había cousas que venían de atrás, e o pasa que a foto e o estoupido... Que foi o detonante, Santiago? Creo que houve algún detonante. Sí, hai un detonante, pois, de un profesor de Ocón, Joaquín Ocón, era o decano de ciencias, eu creo que era el catedrático de química física, me parece. E, bueno, non sei se chamaba física teórica, no momento. Pode ser. Pero, bueno. E este home, pois, bueno, tiña unhas actitudes moi autoritarias. Aquí hai un autoritarismo, hai unha falta de democracia e de participación, hai un sindicato único que controla, que quere controlar todo, é dicir, hai dictadura, hai un control do estudantado pretendido mediante tal, e hai unha explosión, digamos, de Europa, luego hai tamén, que no, a principios dos anos 60, o tema das Asturias, o tema da represión, que coa en todos os lados, as movilizacións obreiras, o movimento estudantil, a xente empezaba a non facer seguidismo ao franquismo sociológico. E houve un acto que foi como este día, foi o día que pasou, é dicir, fixeron lle ao Ocón un boicot ou algo así. Bueno, Ocón fixeron unha sentada ali natal, fixo un acto así autoritario e violento de sacar a xente de ali pola man e levaros a comisaría, eso desenvolveu unha serie de accións e reaccións, e ao final montou o pifostio con un peche aquí, no edificio que temos diante nesta foto, un peche de 3 días, que, bueno, é dicir... E o peche e un dos cabecillas Félix. Un dos cabecillas Félix. E tamén... E un dos represaliados, porque... Tinín Álvarez Areces. Álvarez Areces, efectivamente. Presidente do Principado das Asturias. Alguén máis coñecido, sí, para... Sí, bueno, tamén... Emilio Pérez Touriño... Emilio Pérez Touriño tamén, era dos cabecillas de tal, este que foi fiscal do Estado. E a ver, Caballero, é posible? A ver, Caballero, andaba por allí. Andaba por allí. Sí. Pero realmente os líderes, Chirín Aretes, Estes Sarmiento... Sí, logo, a ver, Caballero estuvo máis adiante, xa casi nos 70, casi chegando a Monte de Franco, estivo fuera de tanto. Vale, entón, que pasou? A Universidade abriu ese expediente? Sí, hubo 13 sancionados, podese matricular en Santiago e tal, hubo procesos do Tribunal da República. Santiago, aquí, fixeron, controlaron moi ben o procedimento, o proceso.
controlaron muy bien el proceso, iban por dentro de los acontecimientos, es decir, no se conoce ningún sitio donde más de 800 estudiantes se pecharan en un sitio sin intervención policial. Ahí negociaron, negociaron con el gobernador civil, con el defecto, cae Echeverri, cae el gobernador civil. Y porque, bueno, realmente tuvo un impacto. Tuvo un impacto muy, muy importante y delimitándose determinadas líneas del terreno de juego, lo que iba a pasar luego aquí. La caída de un profesor también significaba un cambio en el enfoque del plan de estudios. Caía ese profesor porque era muy carca y realmente sí. Estaba dando las materias como en el século XIX y pasábase. Sí, el estudiantado realmente lo que quería era... Había protestas, ¿eh? Había protestas de estudiantado de determinados profesores y la metodología que empregaban y los modos que empregaban, ¿eh? De todo tipo, incluso algún de género. Quiero decir con esto que había estudiantes de aquella época que se rebelaban contra esto, ligado a represión, a ausencia de libertades, etcétera, tal. Aquí lo hizo un tutor que estupó, ¿eh? Estupó. No 68, no hubo liderado femenino tampoco. Había alguna lideresa, había una mujer que Alcumada, la pasionaria, Carmen Nieves, que fue una líder relevante, Marisa Melón, que trabajó bastante tiempo en la propia universidad. Había lideresas también. Bueno, fuimos un poco sintéticos, pero son las 8:25, sí, bueno, perdimos ahí unos minutillos, sí. Que tampoco fueron tantos, creo no. Que llevamos como una hora y cuarto de sí. Conversa, sí. Cubrimos los 4 bloques que teníamos más o menos, fuimos un poco sintéticos, lo que pasa es que ahora no sé muy bien cómo podemos acceder a las preguntas, no sé si ainda estáis ahí en línea, si más podéis mandar por Telegram mejor, por favor. O tenemos que consultar un ordenador. A lo mejor no hay ninguna pregunta porque no sé. No hay preguntas, di Elena. Bueno, pues entonces, ¿qué hacemos? A ver, que me están dando aquí desde la regidoría alguna instrucción. Despedímonos, entonces. Vale, pues entonces despedímonos. O ciclo, este era a charla programada para o ciclo para o mes de setembro, pero por unas cuestiones personales tivemos que posponerla, estamos no primeiro de outubro, entón, supostamente, este mes ten que haber outra charla, entón, bueno, pues a xente que está interesado, pues que permaneza atenta. Hai unha pregunta, do último minuto. Last minute. ¿Dónde conseguimos las fotos? Bueno, pues las fotos son el resultado de la investigación personal de Ricardo Gurriarán, que él fixo su tese en esta materia, dirigió tesis en esta materia y entonces pues, consultó archivos. Pero si quieres a lo mejor afondar un poco, es decir, ¿dónde conseguiste cada una? Mira, ¿dónde conseguí? Sí. Mira, un momento determinado, estas últimas y as que vimos do Congreso da Ciencia, conseguímolas, conseguínas no Arquivo Xeral da Administración en Alcalá de Henares cando fixemos unha exposición sobre Cadarso, no ano Cadarso, aquel famoso, creo que foi o 2008 ou 2009, okay. Con Elías Torres estando de vicerreitor de Cultura. Logo, as fotos de la Facultade de Ciencias e tal son do fondo de Fernando Calvet que me puxen en contacto coa súa familia. Alguna foto máis por aí solta foi conseguida, pois non sei se no Arquivo do Reino de Galicia, alguna, que non sei se está posto ou non, pero quero decir que son fotos producto de traballos que se realizaron no seu momento. Había varias que eran de outros arquivos tamén familiares. Sí, había, sí, é que ahora mismo, ao non ter tal, había fotos de arquivos familiares tamén, de varios arquivos familiares, pero
prácticamente na no libro Ciencia e Conciencia hai boa parte delas, eh. Vale, eso tamén esquecín, hai varios libros que ao mellor quen teña interés pode pode seguir, non? Este Ciencia e Conciencia, a ver, poñémolo aquí para que os sigades, que editou a USC. Entendo que tamén, bueno, estamos facendo aquí a publicidade de Rodríguez Cadarso, un reitor para o país, que tamén é das publicacións da Universidade de Santiago. Entendo que estes, si vos presentades na, no servicio de publicacións, poden comprarse copias. Sí, sí. E despois está tamén a túa tese, sí, que se chama... Espera, que tiña un subtítulo larguísimo, pero... Bueno, da igual, ostras, pero teño... eu sí que creo que lin o famoso Inmunda Escoria, sí, que é un libro que sacaches, sí, onde contas todos os acontecimentos do 68, sí, pero desde a final da Guerra Civil, de toda a evolución lo que foi pasando, e a intrahistoria da Universidade de Santiago. Un libro realmente con avidez, porque está bueno, muy bien. Tócache muy de cerca también. Claro, entonces, bueno, recomiendo a quien que ir a ver. Claro, estamos hablando de que la Universidad de Santiago pasó de tener 2.500 estudiantes, y aquello era una universidad de clase familiar, sí, los 40.000 que tuvo en los años 90, ¿no? Ahora estamos linguando. Sí. Pero es curioso, en cuanto a matrícula, lo que dices, era 2.000 aproximadamente, no 36. Uh-huh. Hasta los años 60... seguiu manténdose os 2000, nos 40, nos 50 e nos 60. Pero claro, os planos, bueno, as becas do PIO, as bolsas do PIO, os planos de desenvolvemento dos anos 60, bueno, moitos factores fixeron medrar. Empezar a medrar a universidade hasta... Bueno, despois houve unha época que sí que a poboación galega aumentou. ¿No? Sí, tamén, claro. Bueno, pois despediremos entón, así con este final, seguido un pouco, a ver se me chega unha mensaxe de último minuto, por se acaso con algún instrucción adicional, seguide conectados ao ciclo. Gracias a Jaime pola enhoraboa. Eu quero lle dar moitas gracias a Ricardo. O vídeo vai quedar, entón hai moita xente que me consta que o mellor... son máis da xeración dos meus pais, que estarán moi interesado e o mellor pode verlo diferido. E, bueno, lamentamos un pouco así o pequeno catástrofe que foi. Isto é o tema de facer un pouco así en casa. Pero creo que ao final creo que fixemos un papel razoablemente bo. E nada máis. Pois nada, pois encantado da colaboración en difundir, sí, cousas da Universidade de Santiago. Nada, pois vémonos pronto. Muy ben. Veña, xa nos dan o adeus por aquí, desde a residoría tamén. Chao. Adiós.